Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe tócalle a quenda deste espazo das madrugadas a unha muller que non precisa de movementos feministas para defenderse a si mesma, pois a súa capacidade intelectual está por riba de moitos deses homes que se pensan máis dotados en calquera das ramas das que falemos. Hoxe porei voz a un texto de Antonia Blanes Hermida que regálanos no número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor, co título O maior invento da humanidade. O maior invento da humanidade. Levo un tempo a pensar cal sería o maior invento do home e costoume moito decidir o que para meu entender é o máis grande. Hai tantos e tan fabulosos que case imposible enumeralos a todos, sendo moi difícil facer sobresaír uns dos outros, mas cheguei á conclusión de que hai un que os supera a todos, e é este que me está permitindo transmitir o que penso, a escritura. A humanidade non tuvo historia ata a súa invención. Antes era prehistoria na que xa houbo inventos, máis non foi historia hasta que podemos contala e transmitila. A escritura desenrolouse entre a revolución neolítica e a revolución urbana, a finais da idade de bronce. Antes, as primeiras formas da escritura eran logográficas, baseadas en elementos pictográficos e ideográficos, mais a verdadeira escritura non existiu ata a invención dos abecedarios que permitiron non só nomear as cousas, senón tamén transmitir as ideas. A escritura cuneiforme desenrolouse no ano 3500 a.C. na Mesopotamia, en Exipto no ano 4500 a.C. a xeroglífica, en Asia no 3000 a.C. a ideográfica, logo as fenicias, gregas, latinas, chinesas, árabes e algunhas máis. Sen escrita non coñeceríamos a maravillosa epopeya de Gilgamés, os Vedas, a Ilíada, a Odisea, a Biblia, a Eneida, o libro dos mortos, os diálogos de Platón, ou como poderíamos coñecer e transmitir os coñecementos científicos, matemáticos, médicos e todos os inventos da humanidade. Sen escrita, como desfrutaríamos das obras de Cervantes, Lope de Vega, Shakespeare, Víctor Hugo, Rosalía, Benedetti e miles máis en todos os idiomas que o ser humano utilizou e utiliza para transmitir os seus logros e pensamentos. Sen escrita, non estaríamos hoxe reunidos aquí para presentar esta revista que nos une a todos. Sen escrita, o ser humano sería un pouco menos humano. Grazas, Antonia.